A Audiencia Nacional anula a concesión da antiga fábrica de Pontesa na parroquia de Ponte Sampaio. Faino a raíz dun recurso do Concello de Pontevedra contra a prórroga concedida no 2017 por costas á firma Itaipu Trade SL. Os argumentos para revocar esa prórroga son exactamente os mesmos que se utilizaron para revocar a prórroga de ENCE. Non pode haber instalacións industriais ou actividades en zona marítimo terrestre que non xustifiquen que non poden estar en outro sitio. A nave fora construída no 1959 pola firma Pontesa. A factoría de cerámica pechou a principios da década dos 2000 e no 2004 saíron a poxa os terreos. Foron adquiridos por Itaipu Trade SL, empresa relacionada co sector inmobiliario. Dende entón as instalacións úsanse como plataforma logística ou planta de almacenaxe. Vai na dirección de recuperar para uso público os 33.000 metros cuadrados que foron recheados e ocupados no ano 59 por unha concesión de costas que autorizou eses recheos para instalar unha fábrica que se dedicaba á industria cerámica. Para o Concello, esta sentenza é un paso máis no obxectivo de recuperar a Ensenada do Ulló. Somos profundamente ecoloxistas, creemos no respeto ao medio ambiente, na loita contra o quecemento global e na protección dos ríos, das rías, das xunqueiras, etc. Por lo tanto, eu estou satisfeito porque estamos traballando na línea correcta, e ademais porque os obxectivos que nos planteamos, que nos gustaría que foran moito máis rápidos, pero ímolos conseguindo. Contra a decisión da Audiencia Nacional aínda cabe recurso de casación ante o Tribunal Supremo.